Que tal, como están? Benvidos. Retomamos hoxe o noso debate cos representantes políticos de Santiago para falar dos temas que están de actualidade na nosa cidade. Sen máis, paso a presentar os meus acompañantes hoxe aquí na mesa. Teño aquí a miña dereita María Rozas, tenente de alcalde do Goberno de Compostela Aberta, representando o Goberno. María, benvida, moi boas. Moi boas, moitas gracias. Acompáñanos tamén por parte do PP o seu voceiro, Agustín Hernández. Agustín, benvido, moi boas. Hola. E temos tamén por parte do PSOE, como sempre, o seu voceiro, Paco Reyes. Paco, benvido, moi boas. Moitas grazas, moi boas, un placer. E tamén nos acompaña o voceiro do BNG, Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moitas grazas, moi boas. Pois, como decía, imos pasar a comentar e a debater diversos temas que teñen que ver coa cidade. Eu quería comezar este debate de hoxe, xa que vimos das festas da Ascensión un pouco en clave festiva. Non sei eu se vai ser posible, porque é certo que nestes días tamén escoitamos críticas con respecto a esas festas da Ascensión, así que vou comezar por María, que me faga unha valoración destes festexos. Eu dou algún dato que nos daba a Concelleira de Acción Cultural onte mesmo. 55.000 persoas participaron da programación destas festas. O evento estrela, podemos dicir, foi a Feira Cabalar, que congregou a máis de 20.000 persoas, e con isto doulle a palabra. Pois, como acabas de comentar, e comentou a Concelleira de Acción Cultural, foron máis de 55.000 persoas as que participaron nas festas de Santiago, a pesar do mal tempo que fixo, non? Que fixo moi mal tempo. Isto pois limitou unha serie de actividades que iban a ser na rúa que, bueno, non se puderon facer, e tiveron que se buscar escenarios diferentes, non? 55.000 persoas, da que estamos pois moi satisfeitos, 20.000 persoas na Feira Cabalar, máis que o ano anterior. Foron unhas festas na que dende o Goberno buscamos combinar o tradicional de Santiago, como pode ser a Feira Cabalar, con novas iniciativas. Por primeira vez fixose a feira ecolóxica, a feira de artesanía no Ensanche, na Carrea do Conde e na Praza Rosa, da que estamos moi satisfeitos. Pensamos que foi unha iniciativa moi interesante. Así nos lo trasladou tamén a Asociación Santiago Centro. De feito, pois pedíronos que fixéramos este tipo de feiras de forma periódica, non? Porque atrae pois xente ao Ensanche, sale da zona habitual que é o casco histórico e a Alameda, e bueno, pois vai a outras zonas de Santiago, que é unha demanda que hai de moitas asociacións de veciños de trasladar pois as festas a outras zonas e non só no casco histórico, non? Entón, nese sentido, estamos satisfeitos porque a verdade é que houbo moita xente participando en diferentes actividades, máis alá do tempo, decía antes, non? Houbo actividades como pudo ser a Romaría Cativa, que no exterior, mas que se tivo que trasladar ao teatro principal pois por mal tempo, aínda así o teatro principal pois encheuse, pero non acaba de ser o mesmo, non? De todas formas, pensamos que a verdade é que a resumo das festas é un resumo positivo, satisfactorio. Quedaron satisfeitos. Quedamos satisfeitos. Espero que todos os veciños de Santiago poderán desfrutar delas pois todo o que nos permitiu o tempo. Pois por aquí, que tal de festas, Agustín? Personalmente ben, pero a autocomplacencia da portavoz do Goberno, non? É evidente que da meteoroloxía non é culpable Compostela Aberta. Menos mal, pensei que nos ibas a botar as culpas. Pero do resto sí que é culpable. Aí aínda non teñen poder, me En parece. primeiro lugar, non poño en dúbida o de 55.000, non sei se son moitas, poucas ou medio pensionistas. Bueno, 55.000, poderían ter dito 100.000, 95.000, como os veciños de Santiago aproximadamente. Bueno, pero en todo caso, pois nos temos alguna dúbida ao respecto do resultado. En primeiro lugar, temos alguna pregunta ao Goberno respecto do cambio en relación pois con algún concerto que inicialmente era de pago e logo foi de balde. Gustaríanos saber por que se fixo esa decisión, en base a que, as consecuencias que tivo, si que tivo. En segundo lugar, tamén, por que non se anularon algúns concertos ante a meteoroloxía extremadamente adversa. En terceiro lugar, pois a improvisación nunha anulación dun concerto na Praza das Praterías ou da Banda o día da Ascensión, que foi cambiado, e a verdade é que eu estiven ali, logo despois tive que ir ao Teatro Principal, e o nivel de información
do goberno, dos responsables sectoriais do Concello foi escaso, é dicir, eu entereime dese cambio sobre a marcha a través dunha persoa dun coro, non? Non sei se foi esa unha experiencia persoal do portavoz do PP ou que non pois se actuou coa debida dilixencia para informar aos cidadáns dese cambio como consecuencia da meteoroloxía, non? E, por último, pois, home, é sorprendente o tema de Carreira do Conde, non? A verdade é que, sinceramente, o remate, o aspecto dese mercado, a min pareceme que non é o máis axeitado para o emprazamento. Creo que non tivo permiso, nin autorización, nin informe da Comisión Asesora de Patrimonio, que é preceptivo en Carreira do Conde, pero congratúlame ver que Compostela Aberta, e tamén, o digo con sinceridade e con humildade, Santiago Centro, que tanto criticou a actuación de Carreira do Conde, diga ahora, e escoite a un responsable de Compostela Aberta decir que, home, que Carreira do Conde é unha oportunidade para pois ser o escaparate do ensanche. Home, pois encantado, porque significa que Carreira do Conde foi unha decisión acertada do goberno anterior, unha oportunidade para o ensanche, e agardo que nos vindeiros anos pois millore o aspecto, o resultado, o remate desas casetas, que a verdade é que pois eu pasei pola zona varias veces e parecía máis casetas de obra que un mercado artesanal, pero, bueno, en todo caso, todo é millorable. Nós tamén fixemos no seu día un mercado na Quintana no Nadal, que foi anulado polo goberno revisionista de Compostela Aberta, eu mesmo recoñecín que era millorable ese mercado que instalamos na Quintana, polo tanto, non teño dúbida de que millorará os vindeiros anos, e non teño ninguna dúbida que é certo que Carreira do Conde será un escaparate do ensanche, unha peza de unión entre a cidade nova, o ensanche, e a cidade bella. Pois aí queda feito ese resumo por parte de Agustín Hernández. Paco, vostede que pensa destas festas? Bueno, pois eu coincido cos compañeros que me precederon en que a meteoroloxía, non, a cantidade de choiva que tivemos durante eses días, pois non é achacable ao goberno de Compostela Aberta, a non ser que lles criticamos, pois non por os ovos a Santa Clara, pero aparte disso, obviamente, non é responsabilidade deles. Ben, como foron as festas? Bueno, pois o primeiro que hai que dicir é que foron moi similares ás dos anos anteriores, moi similares, non? Aproximadamente un 80% do programa, pois tradicional e clásico, e non o digo como unha crítica, decir, pois o tema da festa dos maiores, o tema do campeonato de chave, o tema da feira cabalar, o tema do concerto dos 40 principais. Quer dicir que eso é o habitual, non? Que se ven disfrutando das festas das festas da Ascensión nos últimos anos. O 20% que era pois o novedoso, pois bueno, houve alguna cousa que a mí personalmente pois sí que me parece que foi unha pegada, como por exemplo o tema da danza, non, na torre de San Martiño Pinario, pero o certo é que para o orzamento que había de 247.000 euros, a verdade é que sí que é certo que nos esperábamos algo máis. Vale? Algo máis con respecto a ese programa máis novedoso. Non vou facer referencia ao tema de Carreira do Conde, porque nós seguimos criticando a actuación de Carreira do Conde, Agustín, pero dito isto, onde nos atopamos unha serie de cuestións? Bueno, pois o primeiro é que, novamente, neste caso, Compostela Aberta, pois o fixo todo tarde. Fixo todo tarde, como fixo tarde o tema da cabalgata dos Reis, o tema da iluminación de Nadal, o tema dos comedores escolares, pero, por exemplo, o tema da festa dos maiores, pois uns 35.000 euros, se non lembro mal, pois tiveron, obviamente, que facer por urxencia, tiveron que ir un negociado sen publicidade, unha vez máis, como xa é costume neste caso no goberno de Compostela Aberta, e, polo tanto, novamente tarde. Outras cuestións que son criticables, bueno, o que é o epicentro precisamente das festas da Ascensión, que é a Alameda, pois a verdade é que o estado é lamentable. E non se pode dicir que non fora avisado pola oposición, particularmente polo Partido Socialista. Ben, o firme está impracticable, a subida a costa de Santa Susana para pois poder aproximarse o que son as atraccións ali na Carbellera de Santa Susana, a verdade é que tamén impracticable, posible de chegar ali, mesmo o muro que está en fronte da igrexa de Santa Susana, pois sigue como hai meses. Polo tanto, a verdade é que, claro, o epicentro das festas, unha referencia para todos os composteláns e as compostelás, e unha referencia para toda a xente da contorna que viu a disfrutar precisamente das festas do Apóstolo, pois a verdade é que atopou unha Alameda pois que parecía efectivamente pois que tivera pasado, pois non sei, un hecatombe, ou que tivera pasado un paisaxe lunar ou posbélico, non? Polo tanto, esas son as críticas fundamentais que nós temos que facer.
Personalmente non sei se as desfrutou, porque dicía Agustín que el personalmente ven. Eu sempre disfruto as festas da Ascensión porque a min gustan moito, porque ademais me lembran moitísimas cuestións, moitísimas sensibilidades de cando eu era cativo e a cos meus pais, precisamente a Alameda, eu disfrutaba particularmente o Paseo da Ferradura, eu disfrutaba as atraccións da Carballera de Santa Susana e, polo tanto, evidentemente, eu penso que igual que para moita xente de Compostela, pois son tremendamente evocadoras estas festas, polo tanto, eu sempre as paso ben, eu sempre digo a todo o mundo que veña, que sempre paga a pena ver a Santiago encher as rúas e disfrutar as festas da Ascensión, pero neste caso eu penso que se pudo ter feito alguna cousa máis. Pois vendo as redes sociais dame a impresión de que Rubén tamén as desfrutou, pero non sei se ten tamén algunha crítica sobre esas festas. Disfruteinas porque certamente non son as voltas que dá a vida, non? Disfrutábamos moitos, pois hai uns anos e agora as disfrutamos pois de outra maneira, non? E o tema de ter fillos, fillas que as disfrutan máis que ninguén, pois sempre axuda, non? No, eu o que creo que se houvese que resumir nunha soa palabra estas festas, desde logo para min esa palabra sería continuismo, non? E continuismo non o digo tampouco, como comentaba Paco, desde unha perspectiva pexorativa, eu digo que foron unhas festas continuistas, co que iso ten de bo e co que ten de malo, non? Ten de bo que eu creo que hai cousas que están moi enraizadas na cidade, que funcionan e que funcionan ben e que non tería ninguna lógica cambialas ou cambiarlles o nome, por decirlo de algún xeito, por intentar deixar a túa propia impronta. E, por tanto, creo que eso é a parte positiva e a parte negativa, bueno, pues que son pues pouco innovadoras ou que introducen poucos cambios con respecto ao que se viña facendo. Se collemos o programa das festas deste ano e collemos o último programa das festas do Partido Popular, pues son prácticamente idénticos, quitando cuestións de matices. E máis, estou seguro que habrá moita xente que apoiou a Compostela Aberta que incluso sorprenderá que sexan tan continuistas, incluído pues, aspectos como se comentaban antes, a festa de maiores ou outras das cuestións que igual algunha xente pues, querría algún cambio máis profundo. Non? En calquera caso, eu que creo que estiveron correctas, que estiveron na liña do que foron todos estes anos. Agora ben, creo que hai algunhas cousas que sí que son mellorables a futuro, non? Que no que nos deberíamos centrar. Bueno, a primeira delas non ten que ver directamente ca programación das festas, pero algo que vai en paralelo, que é a Feira do Libro, non? Porque ao final comparte recinto, tempo e espazo cas propias festas, e eu creo que foi unha mágoa que o Concello de Santiago non apostara, como apostan outros concellos, por ese tipo de eventos, non? Porque ao final son un evento cultural importante, é un evento que tamén ten unha movilización de persoas e do que é volumen de negocio que non é menor, e desde logo creo que eso a futuro é unha cousa a corregir, non? Outra cuestión a mellorar desde o meu punto de vista sería buscar unha maior corresponsabilización, non? No diseño e na execución das propias festas polos colectivos sociais, culturais, veciñais de Santiago, e tamén unha maior corresponsabilización incluso financiera, non? Ao final, eses 240 e pico mil euros, pois páganse a escote, non? Entre todos os veciños e veciñas de Santiago cos seus impostos, non? Eu creo que é razonable que, habendo sectores de actividade que se beneficien especialmente das festas, como o sector da hostelería, pois teña unha maior implicación, posiblemente tamén unha maior implicación no propio diseño das festas, pero tamén na corresponsabilización dos gastos. Non falase moitas veces de colaboración público-privada para o que non se debe, e justamente para ámbitos onde estaría perfectamente ben inserida esa colaboración privada, pois moitas veces non hai, non? E, por tanto, bueno, pois eu creo que son dúas cousas que hai que mirar a futuro, non? Certamente é un orzamento, hai que pensar que no ano 11, no 12, no 13, hubo un descenso moi grande no orzamento, estamos falando de orzamentos de 180, 160 mil euros, volves ahora a orzamentos pues, máis grandes, 240 e pico mil euros, e o que sí que é certo que eu que sí que non comprobei, digo con sinceridade, é ese aumento de 50.000, 70.000 euros con respecto a outros anos que se materializarse pois nun salto cuantitativo ou cualitativo, non o vi, non? E non deixa de ser tamén, eu creo que moi exemplificante que, como ti comentabas ao principio, pois o evento estrela, por decirlo así, sexa a Feira Cabalar, non? A mí gustame moito a Feira Cabalar, é un dos elementos máis tradicionais da Festa da Ascensión, pero bueno, eu creo que é un dato moi elocuente, non? A climatoloxía certamente non acompañou, eu creo que sí que puido haber algo
de maior previsión, non? Porque igual que se actuou correctamente, por exemplo, no caso da Romaría dos Cativos, que eu creo que é unha das cousas mellores que se incorporou á programación, a Romaría dos Cativos, porque é unha programación moi boa en galego para os máis pequenos, que seguramente era onde había unha falta de programación máis importante, pero tamén se puido facer con algún concerto da Quintana, que eu creo que non ten moito sentido ter un concerto co que coste, co caché, con 10 personas, ali baixo a chuvia, non? Creo que non ten moito sentido. Bueno, pois deixanme vostedes moitas cuestións para a tenente de alcalde. Imos ir por partes. Eu recordo o que dicía Agustín, falaba de cambios nos concertos, cambios nos prezos, cambios de ubicacións que crearon certa confusión, e tamén facía referencia a ese espazo da carreira do Conde, onde se instalou ese mercado, unha rúa que recordamos que foi remodelada no goberno do PP, que recibiu bastantes críticas por ese proxecto. É curioso que o Partido Popular, é moi curioso que Agustín Hernández veña aquí a presumir da carreira do Conde, a que comparto totalmente a opinión co voceiro do Partido Socialista. A carreira do Conde, hai moitas cousas que falar dela, pero ningunha é para presumir, ningunha. Foi un investimento que se fixo contrario á vontade e as demandas dos veciños da zona. Foi unha obra, bueno, a temos todos a vista de como quedou en comparación con outras rúas de Santiago, que Compostela Aberta decida que unha das iniciativas que se fixo novas nestas festas de Ascensión, que foron esas feiras de artesanía, sesa na carreira do Conde, non significa que esteamos a avalar as obras que fixo o Partido Popular na carreira do Conde. Para nada, para nada. Que era o espello do ensanche. Non só levamos, non dicen que fora o espello do ensanche a carreira do Conde, senón que levamos iniciativas ao ensanche, que era unha demanda de asociacións de veciños de fai moito tempo, que as festas saliran do casco histórico, saliran da Alameda e foron ensanche. Foron a carreira do Conde e foron a Praza Rosa. Creo que foi unha iniciativa moi interesante e así quedou tamén satisfeita as diferentes asociacións de veciños do ensanche, non? Eu non creo, polo que decían outros portavoces, non creo que as festas foran continuistas, en absoluto. Sí que creo que compasinaron elementos tradicionais, é evidente, compasinaron elementos tradicionais que son un éxito en Santiago, como é a Feira Cabalar, con novas iniciativas, como son as feiras de artesanía, a Romaría de Cativos, que para min tamén foi un éxito, esta iniciativa de Compostela Aberta, na que, se procura un espazo que non está cuberto agora mesmo en Santiago, que é unha programación infantil en galego, non nas festas. A verdade é que o teatro principal encheuse, non? Na Romaría de Cativos. Non creo que foran continuistas nese sentido. Comentaba Rubén Cela que o orzamento era maior que outros anos. A realidade é que non foi maior que o ano pasado. Non foi maior que o ano pasado. É unha pena que non trouxen os datos, si que os tiña no Concello, pero non foi un orzamento superior ao do 2015. Si, ao mellor o do 2011 ou 2012, pero non superior ao do 2015, non? Entón, nese sentido, con ese mesmo orzamento, fixéronse as actividades tradicionais e fixéronse novas iniciativas e novas actividades. A min sorpréndeme que nos queixemos, creo que ás veces critícase por criticar, que nos queixemos de que haxa concertos de balde, que nos queixemos de non mudar algúns concertos. Creo que nunca, son de Santiago, son picheleira, son bastante aficionada á música. Teño estado en concertos chovendo, porque creo que nunca ningún concerto na Quintana se trasladou. De todas formas, é algo a avaliar, quero decir, algo a avaliar para próximas festas, non? O cambio de sitio, se fai mal tempo, se fai mal clima. Antes tamén comentaba eso das festas de maiores. A min sorpréndeme que se critique o continuismo de Compostela Aberta coas festas de maiores, cando foi un acordo da Xunta de Voceiros. Perdón se te entendín mal, Rubén, pero foi... En absoluto. Bueno, primeiro, eso é mentira. Festa de maiores non se falou na Xunta de Voceiros. Solo unha cuestión, porque non me gusta interrumpir, pero primeiro, eso non é verdade, e segundo, non o critiquei. Pero non é certo, nin se falou deso na Xunta de Voceiros. Non houve unha Xunta de Voceiros na que faláramos na Xunta de... Pero que aparte non o critiquei, eu só dixen que estou convencido de que haberá xente que apoiou a Compostela Aberta que lle sorprenda que haxa continuismo niso. Non fixen un xuicio de valor. Eu teño asistido a esa festa anterior. Temos que dicir que falou Paco Reyes nunha rolda de prensa desa festa de maiores pola contratación tardía, dicía vostede. Sí, que se fixo tarde, polo tanto que hubo que ir un negocio de sin publicidade, pero non critiquei eu só puña
mesmo a festa dos non houve que ir un maiores. negociado sen publicidade porque se fixera tarde, senón, como ti ben sabes, Paco, os negociados en publicidade son por cuestión de contía, e a contía das festas de maiores, igual que nos anos anteriores, é inferior, é o que establece a lei para un negociado sen publicidade. Non é obrigatorio, é potestativo. É potestativo do É dicir, goberno sacar un negociado sin publicidade ou un concurso público de concorrencia competitiva. É certo que a Compostela Aberta, o que lle estamos vendo durante este casi ano de goberno, é que ten unha especial querenza por facer os contratos menores, negociados en publicidade e acudir tamén os trámites por situación de emerxencia. Eso sí que é certo, é dicir, non nos sorprendeu, xa dixen que foi exactamente o mesmo que pasou ca iluminación de Nadal, exactamente o mesmo da cabalgata do Rei, exactamente o mesmo do tema dos comedores escolares, é dicir, non sorprendeu, é dicir, simplemente poñamos en riba da mesa que continúa o que parece ser que está acuñando unha tradición Compostela Aberta de facer uns contratos, uns contratos que se acaban adxudicando digitalmente. Antes dixestes na túa intervención que todas as festas foron por urxencia. As contratacións que se fixeron para a festa da Ascensión son moitas e moi variadas, tío, sabes. Son moi variadas, non é só a festa de maiores, o único que foi a festa por urxencia foi a festa de maiores. Pareceme pois escenificalo de forma excesiva, porque hai moitas contratacións na festa da Ascensión, está o Lumeado, están todas as atraccións, os concertos. María, que as festas da Ascensión ían ser nestas datas, o sabíades o mesmo día que tomachedes posesión do goberno. O mesmo día, é dicir, hai meses, que sempre hai casi un ano que o sabíades perfectamente. E, por lo tanto, tivechedes tempo sobrado para poder facer concursos de concorrencia competitiva. Bueno, debe ser que o Partido Socialista, cando gobernaba, nunca levaba cousas por urxencia ni negociados sin publicidade. Tamén se facía, pero non se convertiron os gobernos progresistas desta cidade, non se converteron nunca nos campeóns, en que o difícil neste caso é atoparvos na vosa xestión durante este ano pois concursos de concorrencia competitiva, e que iso é o sorprendente, iso é extraordinario, cando o extraordinario teñen que ser os contratos menores, os negociados en publicidade e as tramitaciones por emerxencia. Iso ten que ser o extraordinario, non o cotidiano. Non hai diferencia no número de contratos en comparación con contratos anteriores, con gobernos anteriores. En calquera caso vos presentáchedevos a estas eleccións e fixéchedes unha campaña electoral dicindo que iades cambiar a maneira de facer política. E agora resulta que as explicacións que dades a vosa maneira de facer política é ti máis. E dixéchedes que precisamente iades cambiar esa maneira de facer política. A forma de facer política, a nosa forma de facer política, creo que teremos que decirnos que opinamos sobre como facer política, non a vosa interpretación. Nos temos que fiscalizar a acción do goberno. Esa é precisamente a responsabilidade que nos deron os cidadáns e as cidadás desta cidade, e, polo tanto, nos é o que estamos a facer. Entón, nos o que constatamos é un aprecio particular de Compostela Aberta por as adxudicacións digitais. Iso é unha realidade. O que quede constancia é que non hai diferencia con gobernos anteriores. E, por certo, cando presentedes, que estamos aínda espera, cando presentedes a conta xeral do 2015, imos velo. Imos interrumpir este cara a cara entre María e Paco. Quería dicir algo Rubén tamén, non sei se Agustín tamén quería apuntar. Eu son unha cuestión, trouxen o programa das festas deste ano. E claro, eu cando dicía que eran continuistas, primeiro, xa aclarei, non o dicía como algo pexorativo, simplemente intentaba constatar algo que para min é obxectivo. E se collemos o programa, pois o que vamos vendo é que tanto o concurso Cabalar, como o tema dos cabezudos, como o torneo de chave, como a andaina dos 50 km, como o trofeo de ascensión de ciclismo, como as corais na rúa, como os concertos de todos os anos dos 40 principais, de folk, demais, como a festa das maiores, todos son idénticos nas últimas 10-15 edicións. E non o digo como algo negativo, simplemente como unha cuestión obxectiva. Son tremendamente continuistas, non o digo como nada negativo. Segunda cuestión, o tema dos concertos. Vamos a ver, eu entendo primeiro que as condicións meteorolóxicas, pois mira, son as que son, e unhas festas, calqueras festas populares, se chove, pois non son o mismo. Eso é evidente, non é discutible. Por desgraza, nas festas da Ascensión dos últimos anos xa ven sendo tradicional que non acompañe o tempo. É o único que digo que me parece unha mágoa, que un concerto, non sei cal é o caché de Soleá Morente, non? Pero a mí o que me parece unha mágoa é que está actuando un artista dese calibre para 10 personas a Quintana. Creo que é unha mágoa, sinceramente, e creo que con previsión se podía artellar de
de outra maneira, non? En calquera caso, son críticas desde unha perspectiva constructiva. A mí non me pareceron unhas festas malas, quero dicir, creo que son unhas festas na liña de todas as anteriores, melloráveis, pero, bueno, non facía unha crítica especialmente demoledora das mesmas. O único que intentaba apuntar desde unha perspectiva constructiva cousas que creo que son melloráveis a futuro, non? E creo que unha das cuestións, comentaba antes, que ten que ver tamén con unha maior participación. Eu creo que non estaría de máis por enriba da mesa a posibilidade de crear unha comisión cidadá donde asociacións de veciños, entidades culturais, o tecido empresarial do ámbito da hostelería, os partidos políticos, porque non, o Consello da Corporación, pois podamos pôr propostas en riba da mesa, non? E con tempo dicir, mire, que festas da Ascensión queremos, que festas do Apóstolo queremos, que cambios se poden introducir, como nos podemos corresponsabilizar como cidade máis tamén das festas, polo que supoñen de escaparate cara fora, de promoción da nosa identidade, da nosa cultura e demais, non? Por tanto, eu aporto aí, se se quere tomar nota ben, e se non, bueno, seguiremos insistindo que xa levamos moitos anos facendo. Bueno, imos pechar este tema da ascensión, porque senón non nos queda tempo para máis temas. Quería dicir algo a Agustín, e doulle a palabra tamén a María para rematar. Dúas cuestións, nós non cuestionamos, valga a redundancia, que se cobre ou non se cobre nun concerto. O que decimos é que houve un cambio de criterio no medio, e gustaríanos coñecer por que un concerto que ia ser de unha forma mudou pois sin ningún tipo de justificación por parte do goberno. Penso que o goberno o que ten que ter máis interese pola cidade, e iso, pois, si tiveran interese pola cidade, pois o resultado sería moitísimo millor para os veciños e para as veciñas. A limpeza durante as festas non houbo un cuidado especial en que pois a empresa incrementara o nivel de limpeza da cidade. O concelleiro din que a culpa é da xente, que non é... No, eso non é dixo textualmente, porque eu escoitei o concelleiro decir que a culpa é da xente que ensucia as rúas. Hombre, xa resulta pois, estratosférico, non? E o segundo, pois a previsión dante a choiva, un concerto da banda na praza ten que mudarse, pois non sei por que o goberno non tivo a previsión de poder mudar o concerto non ao teatro principal, sino ao auditorio da Banca, que estaría moitísimo millor a efectos das persoas que estaban entre a banda e os coros. Pois a verdade é que quedaron escasamente pois cun espazo moi escaso no que é o teatro principal, e probablemente houbera sido moitísimo millor no auditorio da Banca, especialmente porque moita xente quedou fora do auditorio. Probablemente a señora concellera non coñeza esta cuestión porque non había ninguén do goberno nese concerto, que eu saiba. Pero bueno, en todo caso, insisto, son cuestións que demostran o interese ou non interese do goberno polo que acontece na cidade. E creo que este goberno amosa moi pouco interese polo que acontece na cidade, como se non tivera nada que ver co que pasa. Pois cando a cidade está sucia é por culpa da xente. Manda narices. Pois rematamos con este tema da ascensión, María. Se o señor Agustín Hernández, o voceiro do Partido Popular, mide o interese que ten o goberno e a querencia que ten o goberno pola cidade, polo operativo de limpeza que se fai despois das festas, pois entón, en que situación lle deixa el cando foi alcalde? Porque a realidade é que o operativo de limpeza que se fixo nestas festas, en comparación cas festas do 2015, cando Agustín Hernández era alcalde, veuse aumentado nun capataz, un peón, 3 peóns de reforzo e 4 operarios para o mercadillo da tarde. Entón, en que situación foi peor con máis xente, peor para o goberno. Claro. O resultado é criticar por criticar. Eu creo que a querencia e o interese pola cidade se mire en outro tipo de iniciativas e se mire en outro tipo de proxectos que non é o sistema de limpeza. Ben, pois imos pechar co tema das festas, que eu vin xa que Paco cambiou de carpeta, xa está noutro tema. Así que imos falar, bromas aparte, imos falar da intermodal, xa conta o goberno local con ese borrador do convenio, un convenio que está por asinar entre Concello, Xunta e Ministerio de Fomento. Entón quería un pouco facer unha valoración deste convenio. Por parte da oposición levan estes días pedindolle a Compostela Aberta máis detalles sobre o acordo. Por dar algúns puntos para os telespectadores, podemos dicir que se acordou facer esa pasarela peonil que conectará as dúas terminais, a de tren e a de autobuses, e a súa vez pois tamén vai facer unha conexión entre a zona do Hórreo e da Pontepedriña. Tamén temos unhas condicións que puxeron dende o Ministerio, que a ampliación da estación vai estar supeditada, cando chegue o AVE,
a que aumenten os pasaxeiros, a que cheguemos a 3,5 millóns de pasaxeiros. Tendo en conta estas cuestións, como afrontamos este proxecto da estación intermodal? Pois, como comentas, fai pouco temos o proxecto, bueno, o último borrador do convenio da estación intermodal, chegounos o venres pasado, é un borrador que, bueno, pois establece as responsabilidades e as achegas que teñen que facer cada unha das administracións involucradas, non? Parte do convenio de 1998 e do protocolo que despois se fixo no 2009, parte, pero ten matices diferentes que pensamos que son importantes e que son moi interesantes. Por exemplo, primeiro, modifica o aproveitamento urbanístico que se ia a facer deste proxecto, deste investimento, non? Recordemos que no protocolo do ano 2009 falábase dun aproveitamento urbanístico, é dicir, parcelas que son propiedade do Concello para a súa venda, pois falábase dun aproveitamento urbanístico de 50.000 metros cuadrados, onde establecíase pois diferentes usos residenciais, usos hoteleros, usos comerciais, cerca da estación, cerca das inmediacións da estación. Agora hai un cambio significativo, de 50.000 metros cuadrados pásase a 5.000, eso para uso residencial, e ca condición, así establecimos, petición de Compostela Aberta do Goberno, que o 50% desas vivendas sexan de protección oficial, sexan vivendas de protección oficial, e que ademais pois non teñen que por que ser nese espazo, senón pois en outras parcelas que teñan no Concello de Santiago, pois que teñan nas propiedades do Concello de Santiago. Non creo que eso é un cambio significativo. Outro cambio significativo é a pasarela, o dixestes ti na intervención, que inicialmente será unha pasarela de 12 metros cuadrados, ampliable a 40 metros cuadrados cando se chegue, cando se alcance estes 3,5 millóns de pasaxeiros. Esta era unha petición de Compostela Aberta que, bueno, levábamos no noso programa, que nos parecía que non podíamos renunciar a este tema. Era algo que non estaba no convenio inicial, que nas primeiras conversas co Ministerio e ca Xunta, bueno, con Adif, non aparecía, e que, bueno, que agora está neste convenio, non? Facer esa pasarela que enlace pois con Sá, con Pontepedriña, co Hórreo, que enlace cos veciños, non? Ademais, hai un cambio importante nesta situación, que inicialmente a proposta da pasarela tiña un acceso que non era moi accesible, que era a través dunhas escaleiras zigzag para superar ese desnivel, non? De Compostela Aberta parecíanos que tiñamos que atopar pois outro tipo de mecanismo que fora máis accesible aos veciños da zona. O que aparece no último convenio que será pois un mecanismo ben a través de ascensores ou algún tipo escaleras mecánicas, algún tipo de mecanismo que sexa mecanizado e que sexa máis accesible. Entonces, pensamos que son modificacións sustanciais no proxecto e pensamos que tamén, por fin, vamos adiante, por fin avanzamos, non? Recordemos que a estación intermodal leva moitos anos paralizada, era un proxecto do 2009, estamos no 2016 e agora, cando por fin temos un convenio. Pois está ese convenio, como dicimos, pendente de asinar. Compostela Aberta facía algunhas correccións, a semana que ven producirase unha nova reunión. Como ven ese acordo? Bueno, é certo, de acordo co que di a portavoz do Goberno, que estamos a falar dun proxecto que le ven de lonxe. É certo que levamos moito tempo falando da intermodal, pero tamén é certo que nestes momentos Compostela Aberta está exactamente no mesmo lugar que fai un ano. É curioso. No, aínda tamén é importante facer algunha reflexión. Non coñecemos, alo menos, eu, como principal partido da oposición, e creo que os meus compañeiros da oposición non coñecemos o proxecto, non coñecemos os detalles. A concelleira fala, creo que son 12 metros de ancho da pasarela, non 12 metros cadrados, pero bueno, en todo caso, eu a verdade é que non coñezo os detalles. Sin os detalles, pois é difícil adoptar conclusións, non? Pero, en todo caso, eu fago unha reflexión que deixo en riba da mesa. Que acontecería se o Partido Popular no goberno de Santiago de Compostela pechara cunha administración do Partido Popular en Madrid a execución da obra da pasarela pagando o Concello o 30%, é dicir, entre o Concello e a Xunta pagan máis da mitade da actuación necesaria para arranxar o problema urbanístico que xera a playa de Vías en Santiago de Compostela, e adiara a execución da estación intermodal
ata que teñamos 3,5 millóns de viaxeiros. É a verdade que utilizo moitísimo a estación e creo que na estación existe xa nestes momentos un problema clarísimo de capacidade, non? O goberno de Compostela Aberta parece que son os campións da negociación, aceptan, creo, de acordo con alguna información que eu tiven acceso, pois de xeito inmediato pagar o 30%, coa Xunta o 30% máis e o 60% máis da metade da actuación da pasarela. Non sabemos o custe da pasarela, non sabemos as condicións, non sabemos se a pasarela vai a ter alguna afección sobre algún elemento patrimonial da zona, etcétera, etcétera. Non coñecemos nada, pero o señor concelleiro, que é un campión da negociación, pechou o 30% de algo que non sabemos de canto é ese 30%. Resulta, cando menos, sorprendente. Por lo tanto, creo que hai que ser máis prudente. En primeiro lugar, temos que coñecer o proxecto global, temos que loitar entre todos para non pecharnos totalmente, aceptar que a estación intermodal sexa realidade con 3,5 millóns de pasaxeiros. Non sei os pasaxeiros que ten agora mesmo a estación de Santiago, creo que está ao redor dos 2 millóns. Cando imos alcanzar eses 3,5? Sabe o señor concelleiro cando ten previsto o Ministerio alcanzar eses 3,5? A verdade é que eu saiba, non sei se esa información, polo menos os grupos da oposición, non está a disposición. Por tanto, vexo o asunto con preocupación, sinceramente. A única realidade da estación intermodal é a seguinte, que o Ministerio ten adxudicada a obra ferroviaria necesaria para o propio Ministerio, porque, insisto, a capacidade da estación é absolutamente insuficiente, e a Xunta de Galicia está agardando moitísima información do Concello, porque o Concello é moi exixente. Eu non estou aquí para defender nin a Xunta de Galicia nin o Ministerio. Estou para defender os veciños de Santiago. E o que está claro é que o Concello ten que facer a súa parte do traballo. Ten que poñer a disposición da Xunta de Galicia os terreos para a estación de buses, que xa está en fase de redacción do proxecto, e ten que facer unha negociación coherente, competente, ambiciosa, e trasladar á opinión pública cal é o custe total da estación intermodal, cal é o custe desa pasarela, cales van a ser os parámetros, o dimensionamento, o tamaño da pasarela e, obviamente, xustificar por que o Concello considera que é un bo negocio para o Concello, entre comillas, pagar o 30%, porque, sinceramente, que entre a Xunta e o Concello paguen máis da metade do custe da pasarela, eu, sinceramente, creo que non é un bo negocio para a cidade. Gustaríame saber se ese foi o punto inicial do Ministerio, ou se houve unha negociación onde o Ministerio pretendeu non pagar nada e logo despois aceptou pagar o 40%, non sei, é que hai moitos puntos escuros nesta negociación tan brillante para Compostela Aberta e tan, con tantos incógnitas para o Grupo Municipal Popular, a verdade. Mellor a que fixo o Partido Popular, que non fixo ningunha. Mellore tendo en conta que levábamos 6 anos con un proxecto paralizado, sin intermodal, sin convenio, que o proxecto, como dixo Agustín, que é en proceso de licitación por parte do Ministerio, é simplemente unha remodelación da estrutura ferroviaria e non contemplaba naquele momento a pasarela que Quen está redactando o proxecto da intermodal o Ministerio? Quen está redactando o proxecto da estación de buses? A Xunta. Que está a facer o Concello? Nada. Está redactando o plan especial? Non. Está facendo o diagnóstico e identificando as fincas e as propiedades para facer a cesión dos terreos á Xunta de Galicia? Non. O Concello non fai nada. O Concello exixe e aínda está por contestar a Xunta de Galicia a petición de información ao respecto das previsións do Concello para executar as obras de acceso á estación de buses que a Xunta de Galicia está xa proyectando. E que o Concello está de perfil. Eso sí, acepta pagar o 30%. Moi ben. Paco? Grazas. Pois mira, Agustín, se vos fixerades exactamente o mesmo que está a facer Compostela Aberta, dende logo o Partido Socialista vos criticaría, como vos criticamos os últimos anos por un proxecto que nós, dende logo, non compartimos e, dende logo, polo retraso que houve. E como que non fai neste momento Compostela Aberta, pois criticamos a Compostela Aberta. Primeiro, o certo é que nós, a verdade, decía Silvia, se nos gustaría ter máis detalles. Bueno, mira, nós o que queremos é, de entrada, coñecer o proxecto e o convenio. Porque, entre outras cousas, nós temos a proposta de convenio de decembro de 2015, onde, pois, na disposición quinta, do que se fala é da adaptación da estación de Santiago de Compostela. Eu espero que no novo convenio non apareza iso, porque nós o que queremos é unha nova estación. Eso é así de claro. Por lo tanto, de adaptación, nada. Punto 1. Punto 2. De pasarela, nada.
nin de 12 metros, nin de 40 metros. Hombre, se fora de 12 metros cuadrados, pois poderíamos comezar a pensar no que nos entendemos que ten que ser que unha praza. Nos o que queremos é unha solución urbanística para coser esta cidade, para integrar os barrios do Ensanche por unha banda, da Ponte Pedriña e da Sar por outra. Nos sempre apostamos por iso. Por certo, é curioso que Compostela Aberta apostou por isto durante a súa campaña electoral e cando toman posesión asumen absolutamente a proposta do Partido Popular. E máis, quero dicir, ademais o podo ler públicamente porque as referencias que traio aquí son precisamente unha de Radio Obradoiro, é dicir, Grupo Correo Gallego, e outra do propio Correo Gallego. Que nos envía é o concelleiro de Espazos Cidadáns, don Jorge Duarte, no seu entón decano do Colexio de Arquitectos de Galicia, fai unhas declaracións en febreiro de 2013 no que di todo o proceso de estación intermodal de Santiago é un pouco triste, tendo en conta que o proxecto de Herreros é o que gañou o concurso e días convocado no seu día para esta importante infraestructura e que o mellor porque resolvía tanto o deseño da propia estación como a necesidade de solventar a división da zona que supuso no seu día a estación actual. E di exactamente o mesmo no Correo Galego tamén desas datas. Pero o que fan, neste caso, é asumir unha cuestión que é a pasarela. Por certo, a pasarela, se son 40 metros, entón para iso temos que chegar a 3,5 millóns. Bueno, isto é unha broma. Isto é unha broma para os composteláns e as compostelás. Primeiro, lle pediron que se incrementara o número de pasaxeiros a Vigo e a Coruña para ter as súas estacións intermodais. Non, pero a capital de Galicia, Santiago de Compostela, sí que se lle pide non pola estación, por unha pasarela. Bueno, isto, insisto, isto é unha broma, pero de moi mal gusto. Seguinte, claro, o plantexamento que fai, o mesmo que facía estas declaracións no 2013, agora concelleiro de Espazos Urbáns, é que temos que darlle as grazas a Compostela Aberta, porque grazas a Compostela Aberta, o que fan é conseguir que se desbloquee a situación pagando os composteláns e as compostelas do seu peto, primeiro, por segunda vez unhas expropiacións, porque xa estaban pagadas, se a Xunta de Galicia, cos seus motivos, decide unilateralmente mudar a ubicación da estación de autobuses, pois que teñamos nos que volver a pagar por segunda vez as expropiacións, non ten sentido ningún, e por outra banda temos que pagar o 30% da famosa pasarela. Bueno, isto é o que lle temos que dar as grazas, precisamente. Claro, é que é moi sinxelo tomar decisións a costa do peto dos demais, porque non o vai pagar don Jorge Duarte. Por outra banda, desaparece absolutamente calqueira referencia, alo menos no convenio que nos temos, que é o de finais de decembro de 2015, o aparcamento. O aparcamento está, o aparcamento para 1.800 automóviles, que é esencial para que poda funcionar esta estación intermodal. Por lo tanto, a verdade é que, dende logo, o que ten que facer, dende o noso punto de vista, Compostela Aberta, xa o dixemos moitas veces, é convocar o Consello Económico e Social desta cidade, onde están presentes todas as forzas económicas, sociais, laborais e políticas da cidade. Chegar a un acordo de consenso e defender onde se teña que defender unha estación intermodal de verdade, unha nova estación que sexa de verdade a estación de referencia do AVE para toda Galicia, ubicada onde? Na capital de Galicia, Santiago de Compostela, iso que levamos prácticamente un ano esperando. Rubén, que pensa vostede? Bueno, o que penso é que en todo este asunto hai algún claro e, sobre todo, que hai moito escuro, non? Cal é o claro? Bueno, o claro que eu creo que é positivo, que por fin se poña negro sobre branco e que haxa un texto de convenio e que todos e todas podamos saber exactamente a que o que se compromete cada administración, por que cuantías, en que tempos, e que, a partir de aí, pois, podamos facer non xuicios de valor, sino análisis do cumprimento por cada administración. Digo isto por unha cuestión, non? Porque durante todos estes anos eu creo que houbo moito diálogo de xordos, non? E que cada administración foi en grande medida por libre, non? Antes facía referencia a Agustín a algo que para mí é evidente, non? Por parte do ADIF, a única preocupación que houbo, polo menos até o de agora, exclusivamente en solucionar o problema da chegada da alta velocidade a Santiago de Compostela supostamente no ano 2018. E por eso se fai esa primeira licitación de algo máis de 9 millóns de euros que se adxudica a SACIR para facer pois, a ampliación da rede ferroviaria na entrada de Santiago e despois 4 cousas máis no vestíbulo, de cuestións de mobilidade máis na estación, pero sin tocar nada máis. Por lo tanto, é evidente que a DIF o único que lle preocupaba é solucionar a chegada do tren á estación de Santiago, pero non esa intermodalidade. A Xunta de Galicia, bueno, o que interesaba é como vou facer un proxecto de nova estación de buses noutro sitio e que vou facer
co vello edificio da estación de buses, como futuriblemente é previsible que sexa a ampliación dos edificios administrativos de San Caetano da Xunta de Galiza, non? Pero non había, desde o meu punto de vista, unha visión de conxunto, unha visión de ser unha das infraestructuras máis importantes que se pode construir en Santiago non nas próximas décadas, o sea, en 50, 60, 70 anos, probablemente sexa a actuación máis importante que se pode facer en Santiago. Si se fai mal, pois estará mal feita durante moitas décadas e, por tanto, paga a pena dedicarlle o tempo e o esforzo que faga falta a que se faga ben, non? Cales son os problemas para min? Bueno, primeiro hai un problema, non sei se a xente que nos está vendo entenderá o tema da pasarela. O tema da pasarela é moi fácil. Aquí vai a estación de tren, aquí vai a estación de buses, e se non hai pasarela, non hai intermodal, porque son dos edificios independentes, por decirlo así. Entonces, isto sería o que permitiría a unha persona que ven polo hórreo, que chega á estación ferroviaria, poder conectar con esta estación de buses, e alguén que ven en bus, pasar a pasarela e coller un tren, non? Bueno, eso sería a famosa pasarela que iba no proxecto orixinal de Herreros. Discutible. Bueno, a min o que non me parece de recibo, eu entendo que comentan por parte do Partido Popular e do Partido Socialista que, evidentemente, en calquera actuación, canto menos teña que pagar o Concello, mellor. Eso é indiscutible. Quero dicir, canto máis pague Fomento e a Xunta, máis diñeiro do Concello se pode dedicar a política social ou a política cultural ou a arranxar fochancas que fai moita falta, non? Entonces, se ao final esa pasarela vale 5 ou 6 millóns de euros, quer dicir que un 30%, pois os veciños de Santiago terán que pagar do seu peto 1 millón e medio, 2 millóns de euros para executar esa pasarela, non? Por lo tanto, se non hai que poñelos, mellor. Ahora, se ese é o elemento para desbloquear e facer unha actuación mínimamente decente, para mí non me parecería un coste excesivo tendo en conta a importancia que para mí ten esta infraestructura. Que é o que sí que non me parece correcto? O que non me parece correcto é o de vincular actuacións futuras a cifra de 3,5 millóns de pasaxeiros. Primeiro, alguén que me explique, porque ninguén me explicou até o momento, por que 3,5 e non 2,5 ou non 5,5? Por que? Baixo que criterio? Segundo, cal é a expectativa do goberno municipal, da Xunta e do Estado a respecto cando vamos chegar aos 3,5 millóns? Dentro de 5 anos, dentro de 10, dentro de 15, ainda que sea polo menos previsión, ninguén ten unha bola máxica, pero eu quero saber, o goberno traballa ca previsión de que non vamos chegar aos 3,5 millóns hasta dentro de 10 anos? Quer dizer, que hasta dentro de 10 anos non se van a empezar a facer as actuacións que están comprometidas aí? Bueno, raro, non? E despois hai unha cuestión, claro, falaba antes María de 12 metros cuadrados, referíase evidentemente a 12 metros de ancho, non? Non se perdoar ese erro. Non, me só faltaría, non o digo por mal, digo, porque eu que teño moi pouca visión espacial, claro, 12 metros de ancho é moi pouquiño, non? E aquí o que se está falando é, bueno, facemos isto, que agora é un pouco carallada, e cando chegamos aos 3 millóns facemos unha de 40. E dices, tío, oye, sona un pouco raro, non? Entonces, a ver, eu creo que esta é unha cousa que paga a pena porque se fai ben, desde logo se podría modificar radicalmente a mobilidade en Santiago. Se realmente nun mesmo sitio, isto funciona pois como un intercambiador dos que hai en Madrid ou unha gran cidade europea, non? Onde a xente que vive en Milladoiro, en Bertamiráns, en Cacheiras, colle un bus metropolitano, chega a ese intermodal, pode baixarse co mesmo billete, colle un urbano, porque todos os urbanos que están na Praza de Galicia, que están na Rosa e máis, collen un novo epicentro nese intermodal e pode ir ao Polígono do Tambre, pode ir ao hospital, ou pode coller un tren de cercanías ou de media distancia, ou un bus para ir a donde sexa, non? Eso é o que modificaría radicalmente. E cal é a gran ventaxa que ten Santiago con respecto a outras cidades? Pois a gran ventaxa é a que ten Atocha, por exemplo, non? A diferencia da estación de alta velocidade en Zaragoza, non? E é que temos unha estación de alta velocidade no centro de Santiago. A 5 minutos da catedral, vai ser un revulsivo moi importante incluso para o ensanche, e, por lo tanto, se as cousas se fan ben, pois marcará, desde logo, un antes e un despois na historia urbanística e de mobilidade de Santiago, non? Eu coincido con Paco, e é o plantexamento que sempre puxo o BNG en riba da mesa, en que para a nosa opción ideal, desde logo, sería non só dar unha solución á mobilidade, sino crear un novo gran espazo de disfrute e de lecer po ensanche que non o ten, porque o ensanche non ten ninguna gran praza disfrutable, non? Porque a Praza Roxa non o é, e evidentemente a Praza de Galicia e a Praza de Vigo tampouco, non? Unha de que eso non é así, é evidente que non vai ser así, o que hai que garantir é, polo menos que sexa a solución
menos mala, non? E a menos mala ten que ser que polo menos non sexan 2 estacións, sino que sexa unha única estación intermodal, non? En calquera caso, e remato con isto, coincido con algo que comentaban os compañeiros, nos estamos falando por falar, porque eu estou falando de informacións xornalísticas. Eu non teño comunicación por parte do goberno, ni siquiera sei en que consiste ese convenio. Eu fíome do que publican os medios de comunicación que deberon ter acceso pois prácticamente ao mesmo tempo que o goberno. Os grupos da oposición, non. O sea, ese dato dos 12 metros e despois 42 saco dos periódicos, porque ninguén se dignou en darnos traslado ni siquiera en que termos se vai a plantexar ese convenio. Entonces, nós o que queremos coñecer é a literalidade do convenio, queremos coñecer o proxecto último de todo e despois a partir de aí queremos resolver algunhas dúbidas, non? Como se vai facer ese aproveitamento? O sea, que decir, con que parcelas, porque certamente non é indiferente facelas dali, en Cornes ou noutro sitio, e con que condicións, non? E esas previsións que falaba, pues, que non son menores, evidentemente, de que previsións hai que de alcance dese volume de pasaxeiros ou outro tipo de cuestións, non? Porque, desde logo, non son menores, como non é menor para min tampouco o uso final que se vai a dar a bella estación de autobuses, non? E se aí vai haber aparcadoiro público, non vai haber, se só van ser edificios administrativos da Xunta, vai haber outras cousas, non, como, cando, non? Bueno, a verdade é que este tema da intermodal daríanos para un monográfico de 2 horas. Dicir que nos medios de comunicación pois temos información tamén de roldas de prensa que van dando por parte do goberno e outras veces pois preguntámonos directamente. Quería lle dar a palabra a María e facemos un último turno rapidiño porque se nos vai o tempo para pechar o tema da intermodal e para pechar o debate. Non sei a que cuestións de todo o que se falou na mesa, María, quería... Penso que a mellor forma de exemplarizar as modificacións que tivo este proxecto, un proxecto que inicialmente, así está na licitación do Ministerio de Fomento, era simplemente unha reforma das instalacións ferroviarias, o dixo Paco antes, así está recollido no convenio que trouxo Paco aquí a tertulia, non? No que non estaba pois recollido nin a pasarela, nin de 12, nin de 40 metros, non metros cuadrados, e que eso pois era unha demanda de asociacións de veciños, dos veciños, e que compartíamos desde Compostela Aberta, e que nos parecía que non podíamos ter ningún tipo de obra, porque non sería unha estación intermodal, ningún tipo de obra na estación ferroviaria que non contemplara pois esta pasarela, non? Se para desbloquear isto fixo falta pois que houbera unha achega económica por parte do Concello, que así está estipulado pois no convenio, penso que si con isto se logrou desbloquear algo que nos últimos 6, 7 anos non foron capaces os diferentes gobernos, pois benvidos esa, porque por fin teremos unha infraestructura na cidade que é moi necesaria e que será un avance para a cidade moi importante, non? Non sei que decir, nos últimos anos non se desbloqueou e recordemos ademais que houve 4 anos de goberno do Partido Popular na cidade de Santiago e que coincidía cun goberno na Xunta do Partido Popular e cun goberno en Madrid do Partido Popular, que, sin embargo, o que foi alcalde do Partido Popular, Conde Roa, decía que non facía falta. Eu penso que aquí sí que nesta cuestión, na estación intermodal, sí que se plasma a querencia que pode ter un goberno pola cidade de Santiago, non nas festas, senón na estación intermodal. E que pasou co Partido Popular e a estación intermodal? Pois que Gerardo Conde Roa está na hemeroteca, alcalde do Partido Popular, o primeiro do último mandato, dixo que non facía falta, que servía como un apeadeiro, cando, por certo, Agustín Hernández era conselleiro de Infraestructuras. Entón, eu penso que neste tipo de cuestións sí que se plasma a querencia que pode ter un goberno, non? E a intención e interese que pode ter un goberno pois, pola que a cidade de Santiago teña unha infraestructura tan necesaria. A min gustábame moito o proxecto inicial de Herreros, gustábame moito o proxecto que tiñamos. De feito, agora o segundo proxecto tamén é de Herreros, tamén está redactado por Herreros, non? O que pasa é que nos atopamos nunha situación moi diferente a de fai 6-7 anos, económica, moi diferente. Lamentablemente, perdimos 6-7 anos que non poderemos recuperar. Bueno, en primeiro lugar, non por moito repetir unha mentira deixa de ser mentira. O señor Conde Roa o que dixo é que el apostaba polo mantemento da sinal de identidade do edificio vello da estación de tren, cuestión que está recollida no proxecto final. Nós, no Partido Popular, non temos cuestións corporativas, non defendemos un proxecto ou outro proxecto. Nós creo que
temos moito que ver co que agora estemos falando da intermodal, posto que se Santiago vai ter intermodal, vai ter unha millora ferroviaria e vai ter alta velocidade grazas ao compromiso e o traballo dos gobernos do Partido Popular no ámbito económico e no ámbito das infraestructuras. Obviamente, poderíamos falar moito de grazas a quen ten Galicia alta velocidade, non teño ninguna dúbida que é grazas a ministros do Partido Popular. Pero, en todo caso, nos, que quede claro, non cuestionamos a aportación do Concello para a estación intermodal. O que sí que queremos saber, demandamos do goberno, é a negociación que mantivo. Por que acadou con tanto entusiasmo que é unha boa negociación para a cidade o 30%, e tamén demandamos saber que cantidade, en pesetas, en euros, é ese 30%. Porque a verdade é que falar do 30% de algo que non coñecemos, pois resulta sorprendente. Tamén gustaríanos coñecer, en base a que o goberno considera que é unha boa negociación, adiar a estación intermodal a 3,5 millóns de pasaxeiros. Cando imos ter eses 3,5 millóns de pasaxeiros? Non sei se o señor concelleiro ten esa resposta, pero gustaríame coñecer a previsión do goberno, as informacións que ten, e, por tanto, saber se é unha boa ou mala negociación. E, en todo caso, e por último, para rematar, como veciño de Pontepedriña, négome a aceptar que é unha boa solución para o barrio unha pasarela de 12 metros, sinceramente. Creo que os veciños de Pontepedriña, se podo falar, polo menos eu son veciño de Pontepedriña, eu non estou de acordo en que eso é unha boa solución para o meu barrio. Ben, pois rematamos o turno, a ver se podemos ser un pouco breves. Paco. Bueno, primeiro unha puntualización. Conde Roa, como alcalde en Santiago de Compostela, o que dixo que o que había que facer era desviar o AVE ata o aeroporto de Lavacolla e ter ali un apeadeiro. Iso é o que dixo Conde Roa. Que a alta velocidade de chegar ao aeroporto de Lavacolla non é unha mala idea, Agora, sí, pero non é unha mala idea, pero esquecía totalmente a nova estación. Moitas cuestións en relación co debate aeroportuario. Sí, Agustín, pero esquecía a nova estación. Bueno, con respecto ao tema do financiamento, bueno, é que o convenio que se firmou en 2009 entre Fomento, Adif, a Xunta de Galicia e tamén o Concello de Santiago de Compostela fala na disposición séptima de cal vai ser o financiamento repartido entre as diferentes partes. Bueno, pois di que o Ministerio de Fomento vai asumir o financiamento da estación do ferrocarril, di que a Xunta vai asumir o financiamento da estación de autobuses e di clarísimamente que o Concello de Santiago de Compostela vai tramitar a modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal e o Plan Especial ata a súa aprobación definitiva. Esa é a aportación do Concello de Santiago de Compostela no convenio firmado no 2009. Agora se nos quere decir que é unha gran aventaxa que imos ter que poñer diñeiro en riba da mesa. Home, pois quero decir que iso é exactamente o que fixo o Partido Popular cos orzamentos do 2015, que nos tantos criticamos. É dicir, no 2016, no 2017, no 2018, aquí eu teño 1 millón de euros cada ano e di clarísimamente recursos propios. É dicir, decirnos que unha mellora con respecto que tiñamos no 2009, que agora os veciños e veciñas de Compostela imos ter que poñer diñeiro do noso peto en riba da mesa, bueno, a verdade é que, insisto, isto parece verdadeiramente unha broma. Por outra banda, quero volver a decir que é o que decía o convenio falaba de resolución de accesos peatonais e rodados dentro do complexo da estación, a calle do Orra, avenida de Lugo, a Vial Sar Pontepedriña. E fala precisamente da formalización dunha proposta da conexión peatonal e rodada entre os barrios de Ensanche a Pontepedriña. Eu non son da Pontepedriña, eu son de Conxo, pero o que teño que decir clarísimamente é que a min parece unha broma o tema da pasarela. Esa é a solución, a proposta de conexión peonil e rodada. Bueno, é increíble. E por último, bueno, o que quero decir clarísimamente é que este é un exemplo evidentísimo de que unha cousa é o programa electoral, neste caso de Compostela Aberta, e outra cousa é as tomas de decisións de goberno. Porque o proxecto de Herreros ou calquera dos outros 6 proxectos que se presentaron, se que alguén quere conservar a antigua estación, se pode facer por fases. Concretamente, o de Herreros se pode facer por fases. Nos entendemos que non se pode facer todo en 2-3 anos pola situación económica, pero se se pode facer por fases, pois pensemos precisamente na estación intermodal que ten que ser a referencia do AVE en Galicia, e que non sei se alguna das outras que sí que se están construindo, estou pensando na de Vigo e na de Coruña. Ben, pois rematamos con Rubén e con María. Bueno, moito que falar, é un tema moi complexo isto da intermodal. Dos puntos, porque ás veces vou facer algo de memoria. Bueno, a posición do Partido Popular respecto de intermodal no anterior mandato foi directamente esquizofrénica, non? Porque claro, que se dixeron tantas cousas
tan variopintas e tan contradictorias que claro, porque claro, o señor Conde Roa non só dixo eso, o señor Conde Roa dixo, primeiro, que non facía falta, despois dixo que era fundamental conservar a marquesina actual e que eso era, vamos, sine qua non. Despois dixo que non se podía facer unha actuación de intermodal se non se abordaba integralmente o planeamento da zona das Brañas e tal. Despois dixo que tivo que desmentir o propio director do Adif que non se iba a facer porque ali iba unha gran superficie comercial e non sei que tivo que desmentir o propio señor do Adif. Despois dixo que non, que, bueno, que éramos pouco ambiciosos, non? Entonces, que el non aspiraba a esa estación aí, sino que aspiraba a ela na Lavacolla. Eu coincido neso co señor Agustín Hernández. Claro que podería ter sido un bo proxecto. Claro, eso tiña que pensar o señor Fraga, o señor Aznar, cando se fai o diseño do desdobramento do eixo atlántico da electrificación e se decide un percorrido moi determinado. Claro, canto costaba e que consecuencias tiña eso, non? Se estamos falando de que esta xa é unha obra que casi é misión imposible, non che quero dicir eu desviar a rede ferroviaria para que chegara a Lavacolla, non? Por lo tanto, aquí houve de todo, como moito tempo perdido, eso é evidente, a cuestión é como vai ser agora a solución final e, sobre todo, unha cuestión tamén para a xente que nos está vendo, porque, claro, nos falamos de millóns de pasaxeiros como quen fala de tal. Que son 3,5 millóns de pasaxeiros? Non? Pues, eu non o sei. Ahora, hai que coller referencias. O aeroporto de Lavacolla, que é o aeroporto central e de referencia de Galiza, ten uns 2 millóns de pasaxeiros ao ano. Non? Por lo tanto, prácticamente implica duplicar a pasaxe que actualmente ten o aeroporto de Lavacolla. Entón, non estamos falando dunha cuantía precisamente pequena, nin unha cuantía que se vai a conseguir, desde o meu punto de vista, nun espacio especialmente breve de tempo. Non? Porque, claro, os estudos e as previsións, pois, mire, son como todo. O papel pois aguanta con todo. Claro, había estudos sobre a estación intermodal que cifraban o volumen de pasaxeiros potenciais en 6 millóns de pasaxeiros ano. Bueno, claro, evidentemente, pois a mí me parece pois unha estimación, pois aparte de gratuita, pois creo que bastante discutible. Agora está alrededor de 2. Por eso, bueno, pero implica duplicar. O que é evidente que unha vez que este funcionando a conexión de alta velocidade ca Meseta, é evidente que lle vai meter un viaxe tremendo a conexión aeroportuaria con Madrid, tanto de Santiago, de Vigo e de Coruña. Eso é evidente, sobre todo se hai unha estrategia comercial por parte de Renfe, que se sean uns precios competitivos con respecto ao avión, non? Eso é así. Ahora, prácticamente hai que duplicar o volumen de pasaxeiros que hai na actualidade e, mentras tanto, pois seguir tal e como está, non? Proventemos o dobre de pasaxeiros que Vigo na nosa estación. Imagínate efectivamente a dificultade de duplicar prácticamente o noso. Ben, María, que apuntamos para rematar? De forma moi breve para rematar. Agora temos posibilidade de ter unha estación intermodal para Santiago, unha infraestructura moi necesaria que non teñamos fai un ano. Fai un ano, onde se presentaban proxectos que, bueno, pois eran ficticios e que non había ningún tipo de convenio, non? Entonces agora sí que temos a posibilidade de traballar e de ter unha estación intermodal que ademais pois inclúe modificacións importantes do convenio inicial que nos presentaba a DIF e que nos presentaba o Ministerio, non? Entonces, isto non pode ser máis que valorado de forma positiva. Bueno, temos esta estación, hai un investimento pola cidade, hai un interese por parte do Goberno de Compostola Aberta importante, por eso fixemos presións desde un principio para que non fora solo unha modificación ferroviaria. Hai estudios que, bueno, que demostran, ou polo menos así apuntan estes estudios, que alcanzar os 3,5 millóns non sería unha cuestión complicada, porque a atracción de ter AVE e a atracción de poder chegar a Santiago de unha forma bastante máis rápida, pois faría chegar a alcanzar eses 3,5 millóns de pasaxeiros pois de forma máis ou menos rápida no tempo, nun plazo curto no tempo. Bueno, Pero que entendes por curto no tempo? Curto, un par de anos, pero... Uns anos, 3, 4, 10? Uns anos, sí, pero de todas formas eu non teño aquí o estudio, pero sí curto. Eu non teño ninguna dúbida que se eu pechara ese acordo, habería unanimidade en contra do acordo. Pero non pechastes ningún acordo. Pero o tema é que o Partido Popular non pechou nin ese, nin ningún. Estivo 4 anos mareándonos. Estivo 4 anos mareándonos. É mentira. Non había pasarela no mes
Por Paco, no teu convenio que tes aí diante, hai algún tipo de pasarela? Por favor, home. Hai 5.000 metros de aproveitamentos urbanísticos. No Aí non había nada, Agustín, non nos enganes. máis aproveitamento urbanístico Bueno. do señor Bugallo. Bueno. Exactamente. Bueno, dixemos que Paco, volvo a repetir a mesma broma, xa tiña a carpeta pechada, está agora buscando outra vez ese convenio que lle pedía non había, non me podes María. decir se ten Paco convenio diante que é o mesmo convenio, Agustín. O ten diante Paco, nos lo dixo antes, non había ningún tipo de pasarela no convenio de 2015. Eu espero que o Pero convenio, estaba asignado por min. eu espero que o convenio que nos Ese era nos exactamente o mesmo que o presentedes teu. non sexa este convenio. Non é. Claro que Espero non. que non sexa este Ese é o convenio que tiña Agustín. Espero que non apareza o tema dos 3,5 millóns. Espero que non apareza o tema de que unha adaptación de Eso sí que estación. aparece, seguro que non Espero que non apareza que fala da pasarela. Espero que non apareza nada de todo iso, Bueno, agora cando apaguen as cámaras quedamos revisando ben eses O convenio. documentos, non nos dá o tempo para máis, pero o tempo pasa voando e a verdade é que este asunto da estación intermodal é complexo, por se alguén estaba perdido, aclaro, para rematar, que estamos falando da intermodalidade que se iría levar á estación de autobuses a carón da estación de tren, iso estaría previsto cara ao 2019, e logo, condicionado a ese aumento de pasaxeiros a 3,5 millóns, pois faríase unha ampliación máis grande desa estación para acoller o AVE. Aí deixo esa aclaración, porque ao final falamos de moitas cuestións. Darlles as grazas, María, Rubén, Agustín e Paco por acompañarnos e ata a próxima, ata o próximo debate. Moitas gracias. Gracias a ti. A vostedes Moitas agradecerlles tamén a súa presenza. Graciñas por atendernos. Mañá volvemos con máis programación aquí en Correo Televisión.